O movemento Coronavirus Makers para crear material sanitario gaña en Galicia cada vez máis voluntarios. Parte destas viseras protectoras chegan aos hospitais galegos desde Lugo. Están feitas con impresoras 3D como esta, e detrás do seu manexo colaboran os lucenses Yasmina e Lucas, estudantes de robótica da Universidade de Santiago. Somos makers. A nosa misión é imprimir as viseras que diseñan os diseñadores de 3D e que nos colgan na página. Nosotros no dejamos de ser personas que con el material que tenemos en nuestras casas intentamos colaborar en este tipo de proyectos. Os universitarios forman parte dos 1.800 voluntarios galegos que coas súas impresoras 3D imprimen a diario uns 1.000 equipos e protectores validados para persoal sanitario e traballadores de centros de maiores. Co mesmo coidado que producen, distribúen o material nas farmacias. Unha vez que temos unha boa remesa de viseras, vámolas guardando en bolsas de congelados de 5 en 5, previamente desinfectadas, e acercámolas á farmacia que máis preto temos da casa. Despois co fano recolle as viseras e entregas no punto logístico do 061. Un traballo en rede totalmente altruísta, o que tamén se sumou ao grupo de divulgación da USC Xuvenciencia, que está a chegar material para imprimir 250 viseiras de protección. Este tipo de proyectos no serían posibles si no fuera por la colaboración de las personas, ya que cada uno tardamos en torno a 1 hora y media en poder producir una visera de este tipo, lo cual sería muy lento y no podríamos abastecer prácticamente la necesidad existente. Formar parte desta cultura maker está a ser para estes estudantes unha alternativa activa ao confinamento. A gratitude dos seus receptores é a mellor recompensa en todo este traballo. Cando che envían as fotos deles con elas postas, a verdade é que é bastante emocionante. Pero a comunidade galega maker advirte que a pandemia crece e precisan máis mans solidarias. Con este vídeo animan nas redes a unirse a este proxecto para contribuir entre todos á loita contra o COVID-19.